Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Ola, que tal? Como están? Benvidos o Faradoiro nunha xornada na que se volve falar do caso nos, o caso Urdangarín, a violencia no fútbol e a violencia machista. Sobre o caso nos, o fiscal anticorrupción cree que a Audiencia de Palma está situando a infanta Cristina nunha situación de indefensión baseándose nunha sospeita nese puido saber. O fiscal exculpa a Irmá do Rei, pero lle reclama o pago de case 600.000 euros dos que se beneficiou cantidade que a infanta vai facer efectiva de maneira case inmediata. Para o seu marido, para que Urdangarín, o fiscal pide 19 anos e medio de prisión e unha multa de 3 millóns e medio de euros. Iso por unha banda, está hoxe tamén o tema da violencia no fútbol, o goberno defende a actuación policial na refrega monumental entre siadeiros do Deportivo da Coruña e o Atlético de Madrid. Hoxe recoñecían Reconhecía o secretario de Estado de Seguridade que houve un aviso do Depor desa de viaxe do Reazor Blues, pero dixo que a información era moi imprecisa. E sobre a violencia machista, volven saltar hoxe todas as alarmas logo dun luns negro, negrísimo, con casos en Valladolid, en Bilbao, en Valencia, con dúas mulleres e un home asasinados e unha muller ferida. E, como sempre, votaremos tamén unha ollada ao panorama político, ao panorama preelectoral, logo pues, dunha fin de semana dunha ponte na que se volveu falar moito de Podemos, eh, pues, das súas aparicións e ausencias eh, televisivas, e na que tamén se falou pues, desa se posible, unha gran coalición entre populares e socialistas. Son algúnas das cuestións das que nos toca falar hoxe, farémolo cos xornalistas Javier Carnota. Que tal Javier? Ola, María Méndez, que tal? Benvida, María. Bien, e o profesor da USC, Jesús Veiga, olas uso. Benvido tamén. Encantado. ¿no? Bueno, pois, pues, eh, nos tamén por aquí. Encantado. Si já sabedes que temos moitos temas, pero como sempre, primeiros minutos en clave local eh falando das primarias do Partido Socialista para elegir candidato a alcaldía, Paco Reyes, das que falaba tamén en varios medios, pero tamén aquí en Correo Televisión, a Secretaría de Organización do PSDG, Pilar Cancela, en Referíase Cancela a dimisión de Mercedes Rosón, anunciada misión despois de perder esas primarias eh, imos escoitar que o que o que dicían en esa entrevista pues, cuestionando o feito de que se poida abandonar o barco pues, unha vez que non se lograron os resultados que un pretendía. Estas serán as súas palabras porque non podemos trasladar de cara a ciudadanía e que estamos cuestionando o propio proceso cando os resultados non son aqueles que nos gustaría que foran. Me parece irresponsable. E eu digo así con toda contundencia, sin cuestionar as decisións, non quero que se me entenda mal, eu creo que hai unhas siglas que deben estar por enriba de calquera outra cuestión e proxectos persoais. Fago un chamamento, non somente ao caso concreto de Santiago, sino eh, en todos os ámbitos organizativos do partido, que a partir deste momento hai que traballar na mesma dirección. Bueno, pois a Pilar Cancela parece irresponsable que Mercedes Rosón dimita como concelleira aquí en Compostela e algo parecido dicías ti María aí uns días, non? Que tampouco compartías esa decisión de da concelleira do do PSOE, aínda concelleira ata que se formalice esa dimisión en pleno. Sí, coi, vamos, coincido totalmente que a consideración que fai agora a secretaria xeral de organización do Partido Socialista e eh, dixe no hai unha semana que por enriba de todo están as decisións persoais, que eso é es lexítimo por parte de calque ser humano, pero mm, de todos os xeitos hai algún tipo de obriga con respecto a túa responsabilidade política que te veches hasta aí ben pouco parece que isto é un pouco un xogo, non? Eu estou na política mentres me vaya ben e teña respaldo e no momento que me poidan poñer un pouco un entredito, porque ao fin a cabo este proceso, eles mesmos instrumentaron o que fora así, pero bueno, como non me gusta, despois o resultado, pois voime. parece pouco acertado, pero de todos os xeitos a min o que si sí me parece tamén pouco acertado é o tempo que pasou ata que haya algunha consideración por parte do propio Partido Socialista que ata que falou a secretaria xeral non houbo ningunha consideración ao respecto e pareceme que tamén nesa labora que teñen que facer de autocrítica os partidos está o decir cando un dos seus equivocase hai que decirlo abertamente mm, Suso, ti que pensas? Bueno, eh, non sei eh, tal vez, eh, estes, estas dimisións a parte da de Si, sí, houve outro en Ferrol, en Ferrol por exemplo, tamén, sí, non competía uh -huh. eh, para, para ser candidata en Ferrol. Pero tivera moitos problemas ca que vai ser sí. candidata con Beatriz Estallo, eh, eh? Efectivamente. Eh, tal vez sexa un efecto non desexado ou non previsto ou, en fin, que non figuraba na xenda dos procesos de selección mediante o sistema de primarias que ten, creo eu, máis virtudes que problemas, pero unha das consecuencias que pode provocar é unha certa polarización de posicións, de puntos de vista, que a continuación faga casi inevitável, non digo que inevitável, pero casi, eh, bueno, este tipo de Este tipo de posicións de non diría eu de abandonar a política porque aí se te quería matizar eu non creo que Mercedes Rosón abandona a política O que abandona é o cargo de concelleira. Sí, bueno, cinco de meses antes seis meses de antes de, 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 de cumprir o mandato. De, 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 de Pero, digamos, non me consta mm. ou non percineu que tibera a intención de abandonar. O no, dixo que seguirá traballando no partido, de feito, claro, como militante claro, claro, de base. O que pasa é eh? que, digamos, como deixa, de base. Sí, para que deixa o paso, eh, abandona, por así dizerlo, a primeira liña eh, mm. da sí, sí, política sí, municipal sí. e faino sí, sí. antes de. Podría seguir, sí, podría seguir. Mm, eu, en todo caso, tal vez non lle daría tanta importancia como lle dá Pilar Cancela a estes feitos. Creo que non vamos, para mí non revelan eh unha deslealdade en todo se si so, si é por ese motivo, se hai outros motivos que non se poñen de manifesto en riba da mesa, eu non podo opinar porque non os coñezo. Pero se unha persoa compite e a maioría da organización opta por pola outra, bueno, non me parece descabellado que esa persoa diga, bueno, eu eh, fago má un lado eh, deixo a miña responsabilidade eh, no grupo municipal eh, non no partido non abomino do que pasou non considero que houve outra cuestión é que dixera o botongo e entón voume como protesta bueno, bueno, non sei, pero... eu non lle daría tanta importancia a estos feitos porque con estas declaracións tal vez da secretaria de organización do Partido Socialista de Galicia o mellor sin querer estálle, digamos, está acentuando o... Eh, os posibles malestares internos das organizacións, en este caso, de Santiago de Ferrol. A ver, Javier, ti estás con Suso, con María, con ningún... Eh, sí, no, estou con Suso plenamente, en todo o que acaba de decir, só que me gustaría abundar nunha cousa maiores é decir, que en denuncia, critica, eh, afea unha postura que eu en absoluto a criticable, porque se produce despois eh, do que foron unhas primarias a, absoluta cara de can e na que as reglas de xogo so, que se foron marcando polo camiño pois eh, casi abocaban a un desenlace como, como que se ten vivido, pois a, a verdade é que é a secretaria de organización do partido. Ten, polo tanto, como secretaria de organización, primeiro, que non se tibera a obrigada de que non se tibera producido ese clima de confrontación eh, vivido en Santiago, ten ademais eh, a obriga e a responsabilidade de que se tiveran producido outras eh, circunstancias, eh, se tiveran, pois, pues, por exemplo, se si quería actuar, e eh, quería facer eh, un, un exercicio de, do seu cargo, podría, por exemplo, ter explicado de unha maneira un poquinho máis eh, clarificadora para todos os cidadáns o tema do, de como se inflaron os censos, eh, tiña ademais a responsabilidade, unha responsabilidade moi especial porque se produce na súa casa, ela é militante El en Compostela e polo uhum. tanto tamén ela eh, sería responsable. Talvez, habería habría que comentar, ademais, eh, que eh, o que anunciou precisamente Rosón é eh, simplemente un paso atrás, así o dixo na roda de prensa, o estive nesa roda de prensa, e eh, o que dá a impresión é de que destas primarias se xenera como xa se viñas estando desde que creo que foi bastante tempo unha corriente dentro do socialismo galego en Santiago de Compostela a amarse ou en contra dos postulados ou da defensa que fai en este momento unha maioría que se ten expresado vivamente, recentísimamente o 30 de novembro e eh, respetable polo tanto que en este momento representa o que o aparato do do partido é unha maioría da da militancia do do Partido Socialista. Quisera abundar de todas formas no tema de Pilar Cancela, no feito de que ao millor eh esas cuestións eh, que lle acabo de imputar que non que non tivo a ben atender dentro do seu carro secretario de organización, se deben tamén a unha distracción, a distracción lóxica na que está en competencia co propio secretario xeral de Compostela sobre o seu futuro político e os posibles asentos que podan quedar eh, libres eh, nas distintas institucións as que se poidan presentar. Eso é algo que tamén está en río da mesa, está na cabeza do, da militancia da ciudadanía de Santiago, se sabe, e ao mismo tempo, bueno, pois, eh, creo que tampouco está neste momento como para dar leccións cando acaba de escoller creo unha das frases máis manidas do manual de secretario de organización ao uso que non ten nada que ver o que demostra que incluso un certo descoñecemento de como está en este momento a súa propia agrupación o cal se si non é para un pronóstico grave, polo menos si é para un pronóstico reservado. Bueno, velan a UCI, pero directamente, eh? A ver, María non concorda con no. unha cousa que por, porque movía a cabeza, non? Claro. Insistentemente... A ver... Bueno, porque a mí o que me sorprende dos meus contertulios é que poñan pon en riba dos intereses dos cidadáns que realmente foron os que depositaron o seu voto eh, favorable por unha persoa e concederon un acta de eh, concelle... de DIL... De Parece que...

non fale nesa no, vez. A ver, a Javier, ver que María, a ver que, que me chamo que rabate María. Promiso que ti tes dende o momento en que asumes unha unha un, un dentro momento que te faz concelleiro, ti tes que asumir esa responsabilidade que eres depositante de unhos votos de unha serie de cidadanes que confiaron en ti e tes que respetar esa decisión polo menos ata que acabe vale, a legislatura hasta que acabe de que no, non no, hasta, hasta, que acabe, a legislatura os teus compañeros, de, os compañeros as, as, compañeros as, que no, no, no. non van facer no se... prisioneros que necesidades tens que estar tens si no que desenvolver un, que lugar, estás, un, un, un proxecto Javier, común tío, a ver, non no sei sé como entendes ti tí, que funciona un grupo no, principal no, Digo a ver, que, que, que remata, falar... remata a... a... quero saber tamén que opinas Suso. Ti que me estás a falar é eh, de un xogo político oportunista. A mí, sí. a, no, no, a mí Oportu... me interesa, a menta... me... Me... Hacer, vamos, hacer ver. vamos a ver. Algo que é moi serio. Vamos a ver. No, a ver claro, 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 que é moi serio. Claro que é no. partido. A ver, vamos a ver. Vamos a ver esa esa... De un proceso de... orgánico dun partido non fora nada. por enriba do partido, por enriba do partido está o respeto estricto a decisión dos cidadáns que confiaron en ti E puxeron, non votaron sí, unha lista pechada, eh. No, non, perdona, perdona. Botaron lista pechada, non marcaron unha X, eh. momentos, non marcaron unha X, eh. Eh, Aquí que son nos ah, que podes atribuir ao sistema a ver, de votación. Dici ah, que ah, porque, remate porque, María, porque, mira. Entonces estás faltando a verdade. Se, pero meus bueno, ver, a señora Mercedes, as señoras e cidadáns, televidentes, vamos indo por proximidade. señor Carnota, respetos televidentes, acaba, María Méndez. A señora, a señora Mercedes, cando meteuse no proceso de primarias, mm -hmm. ela sabía que evidentemente hai dúas soas posibilidades, unha: gañar outra perder, pero a de perder tamén existe, non é unha posibilidade sí. ao proceso, existe, e por tanto, o que ti que ser é absolutamente coerente con esa posición ademais que defendiche con ese proceso que ela veu defendendo, de aproximación, de apertura aos cidadáns, de que todos falen, etcétera, etcétera un momento que non te respaldan decir, pois pues, moi ben, señores, ah. pero eu vou a cada pues, responsabilidade que teño ata o remate da legislatura. Ata o remate da legislatura. O señor Gallardón claro. debía estar ali no, mordendo, ato, na lingua, batendo dente, no dente, eh, o Ministerio eh, de Justiza aí a medio ranquear porque non está en condición. Non, pero non no no, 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 no podes extrapolar os mesmos procesos. Non no, son os claro. mesmos procesos, Javier. No. Aquí ti no, asumes no. ver, o no. risco de someterte a Aquí un procedimento. Aquí que se trata é de crucificar a persoa aproveitando ademais a circunstancia E que, no, que ademais a a a pro organización do seu partido, que se ve na súa cúpula, non sei se a xente pon ademais dereita a malos clavos. Non sei se a xente se estará enterando na casa. A ver, deixade de que fales uso logo seguides vos Sempre disen que o respeto á decisión personal pon riba de todo, pero tamén hai que ter o compromiso político. Tamén hai que telo moi asumido. Pero e si pero, e se si non sogues Veiga, e se non non xogues un eido político, real, non xogues non eido político. Profesor Veiga, veiga. deixa que terte uso tamén. Sinceramente creo que hai argumentos a favor eh, de tomar a, a decisión que tomou Mercedes Rosón e tamén habería argumentos a favor de seguir eh, na Consellería. Digo, porque eh, hai argumentos no sentido de que, bueno, eh, eh, para irse, pois, porque tú eh, apostache moi forte e consideras que se si a túa organización claramente non te respalda eh, para o futuro, pois, podes considerar que eh, bueno, que, que mellor que pase outra persoa que dispoña de máis confianza na organización. Hai argumentos para seguir? si sí, en parte eh, os que distí, digamos, eu teño un compromiso eh, coa cidadanía. Sí, o que pasa é que eu hai unicamente en, a diría, un matizo que disto é que non nome en xeral, eh, con carácter xeral, non digo neste caso, pero non nome desa, digamos, desa representatividade dos votantes aquí en xeral, no sistema político español, casi ninguén dimite. O sea, hai moitos deputados, bueno, diputadas, conselleros... no, O que me sorprende que se que sorprende, que tantas veces que criticaste iso sistema, parece que agora parece que está ponendo o escudo de que é moi, no, que eh, moi que respetable. Bueno. Hai unha bella contradición, unha bella claro. disputa, eh, de quen é, de quen é o escano ou a, a consellería, de quen é da persoa ou da organización política. Certo. Legalmente falando é da persoa. Certo, claro. Pero todas as organizacións políticas, todas, porque aí non hai excepción, reivindican que é da organización política. E este é un bello problema claro. que está sin resolver na legalidade vixente e tamén, digamos, nos propios partidos, porque eh, os propios partidos son conscientes de que eles defenden un punto de vista que non está recollido, por exemplo, na Constitución. A min gustaríame que ese esa contradicción algún día se resolvese. Vale, está, pero digamos, como pano pero de fondo. Pero mentres hai un oco nese nesa regulamentación o que ten que primar, digo eu, é un pouco sentido común, é un pouco a pero coherencia teño, pasa, do María, político. parece que ten que, que ter te primar, atitudes, ¿no? eu teño visto actitudes sí, claro, en outro contexto, claro, en outras claro, organizacións sí, políticas claro. de xente que se presentou ás primarias que sí. perdeu e que seguiu, sendo consciente de que estaba en minoría. É tamén coñezo outros otro, outros casos de que perdeu e dixo, bueno, é mellor que eu me vaya, porque non me atopo con forza suficiente, con respaldo suficiente para eh, levar adiante o, a tarefa que me teñen encomendada, inda que seña por seis meses. Sí. Eu creo que hai, as dúas cousas parecenme ben, sempre ollo que non formen parte dunha xugada, eh, vamos a dicirlo así, dunha xugada de póker con mala intención. Se si estamos ante unha táctica, proceso, en virtude do cual eu fago agora esta retirada porque estou pensando en cargarme de razón para cando tú Te des, te des, o, o batacazo electoral, claro. eu emerxer, Polda. bueno, entón aí eu eh, xa tería un suizo diferente, tí, pero non, o sei. Ti crees que podría pasar iso, Javier? Eu me gusta, remito máis listas. Que vexan as listas e que ten en posibilidades de entrar. Eh? Que en a millor, se alguén dá un paso atrás, como se ten dado en algunha ocasión, algún concello, quen pode asumir unha concellería e se nos estamos referindo a mellor a persoas que se consideran dar un xeito eh, pois, eh, o equipo ou o staff directo do eh, do candidato e portavoz municipal. Así que, polo tanto, non pecharía máis as portas, eh, digamos que enlodaría máis o terreo de xogo quedando que marchando. Agora, no mismo manual de frases feitas para casos tipo, como esta que escoitábamos anteriormente, tamén se atopa a que, bueno, se viña insinuando tamén a Suso un pouco, non? É dicir, de, eh, si se queda esta concelleira, parece que non asumiu ben o papel e o rol que lle ordenou a organización na votación de primarias, e, polo tanto, eh, entorpece o funcionamento do grupo, quedando, eh, aferrándose a un escaño que é propiedade súa, non? Entón, Estamos no de sempre, eh facer leña eh, do árbol caído é algo que resulta relativamente sinxelo. Eu creo que a único que dixo foi que daba un paso atrás, un paso atrás o que significa é eh, un recoñecemento de que hai alguén que ten que dar o paso adiante co respaldo recibido da da militancia e que eso lle eh, permite tamén tendo ese retroceso eh, en ese tempo a súa disposición para dedicarlo desde a línea de base a formular un proxecto diferente. Eu creo que En este caso, pois pues, hai unhas 200 persoas, 200 mira, militantes, Javier. que están un poquinho máis ou menos Javier, neso. Mira, mira. Javier, se eh, si realmente... E con iso terminamos, eh? perdón. Mira, Javier, se si realmente lle importara o partido no que milita e eh, polo que representa, fíxolle un flaco favor, de verdade. Bueno, fíxolle un flaco favor. Quero no sé decir, si sí, sí, sí. No quero decir, si Non no, no, sí. no, no creo que ome, que por me por favor, no, quero que me expliques, no, dan 5 minutos. Bueno, pues, no, claro. minutos, penso, no, eu, segundos. Ímos, é moi fácil in, ím... decir fíxolle un no, flaco favor, pero hay que decir ome, que flaco favor lle fixo. A ver, o, deixa o flaco contestar. favor de que en estos momentos moitísimos ciudadanos están pensando como un partido político, ome, sí. político a piques dunhas eleccións municipais, resulta sí, que sí. ten concelleiros que abandonan o barco. Píñese un flaco barca. favor, realmente si te importa o teu partido político si te or, o normal, o, mar, a, pero o oye, bueno, hombre, gusta, por favor, o, o, o de goberno municipal, parece che pouco, o de goberno municipal parece che pouco. O de goberno municipal, o goberno municipal, no, bueno, eh? O, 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 o goberno municipal, a representación no. municipal, non bueno, goberno. goberno. Falaba Pilar Cancela. Falaba Pilar Cancela, de esa de, de esa anunciada dimisión de Mercedes Rosón, Imos a avanzar porque temos que ir case a publicidade e quero preguntarnos por outra cuestión, ainda que secha moi brevemente. Falaba tamén, bueno, pois do labor de Pedro Sánchez como, bueno, aforo do Partido Socialista e louvando, como era de esperar, obviamente, na número 2 do PSDG. Eh, hoxe, Pedro Sánchez dicía que non está preocupado pola irrupción mmm, de Podemos no panorama político. Non? Dicía que ella recoñece cousas positivas, como mobilizar ese voto da mmm, de abstención pero que tamén lle cuestionaba outras cousas, como pois, pues, non definir as súas propostas e a súa ambigüidade ideolóxica. Bueno, o fío do que digas en quisas, eh, non creo que non estea preocupado Pedro Sánchez pola, pola aparición de Podemos, non? E polo, polo fenómeno Podemos, non? Do que formación da que falamos todos os días. Bueno, pido vos impresión moi breve, Suso. Sí, eu creo que está preocupado. É eh, máis, creo que a liña que está seguindo nas últimas semanas... Así o demostra, non? A liña de declaracións... É ¿no? eh, precisamente unha liña que que demostra que forma parte das casi non no sei se si das obsesións non digo del, por lo menos do, do equipo de, do equipo dirigente actual do Partido Socialista. Mesmo non sei se si acerta con esa táctica, pero vamos, é evidente que está preocupado, ten motivos para estalo porque os inquéritos eh, deixan claro que que sufre o, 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 o electorado do Partido Socialista sufre un desgaste cara a esa nova formación o día de hoxe, sí. non sabemos o que vai ocurrir e, dende logo, tamén eh, eu teño que reconhecer que o, o traballo que ten que desenvolver Pedro Sánchez é moi complicado sí. porque, digamos, debe camiñar precisamente entre ese rival que xurde nun, nun terreo moi próximo e logo digamos, a, a dialéctica opositora co Partido Popular, pero eh, está máis incómodo do que estaba tradicionalmente, non tanto nas, nos anos anteriores, sino cando existía aquí unha alternancia moi, moi clara entre Partido Popular e Partido Socialista. Como agora iso está borroso, e o bipartidismo atravesa, digamos, polo seu período, máis baixo, pois aí veñen os problemas do do da dirección do Partido Socialista. María e Javier, bueno, quen cinco meses ao señor Sánchez sí. para desvirtuar a liña argumental que está a utilizar Podemos, porque sería absurdo pensar que vai a mostrar que está preocupado cando sabe que quen que ten aí un un competidor que lle pode ora dar unha parte importante dos votos da súa, vamos, digamos, da súa posición. Por tanto, eh, o que lle queda ahora é tratar de desvirtuar cada vez máis a, uh, eh, todos os contidos de Podemos, porque non lle queda outra. Me, o que non Pero a... tiene ese reproches que lle falla Podemos, supoño que concordas, imagino, non? eh, o reproche que lle fai, fai Pedro Sánchez a Podemos, digo, eso de a falta de definición, ambigüidade... Ah, sí, sí. Ta, ta... sí, sí bueno, claro, eso sí, o que pasa que, eh, dito por o, eh, por o, o, máximo representante da oposición, pois, pues, eh, sobre todo, cando lle fai a competencia directa, pois, pues, home, pois, pues, que queres que te diga? Non sona moita, non ten demasiada credibilidade, non? O que ten que facer é decir que realmente non vai a chegar a ningún sitio, porque senón sabe que pode lle facer moito dano. Ti tamén ves a Pedro Sánchez co síndrome da coleta, Javier, un non teño pelo un poquinho máis grande. <laughs> pero bueno, igual tamén foi pois non ter tempo, está facendo moita labor eh, eh, está visitando moitos sí, sitios eh, e tal, moita igual, labor mediática, que eso labor dame... mediática e igual pues, é destos de, de que pues, teñen peluquero de cabeceira polo pues, tanto, bueno, gran, de... pero senón pues, a mí dame a impresión de que um, sois en facer declaracións ou usos según as, os inquéritos que van sendo ¿no? agora toca un en que máis ou menos eh, te posiciona a unha distancia impensable en outros tempos con a terceira forza, non? Pero que parece que lle daba, non sei, un anaquiño pequeno de de aire ao, ao Partido Socialista, pero bueno, o que está claro é que vai ser tremendamente divertido cal é o o ambiente que vamos a a vivir nas próximas eleccións xerais, porque eu todavía amigo que me queda aquí sin explicar é como vai a xestionar podemos o mapa municipal, non? Eh, que eu creo que... No, no claro hai... Bueno, que sea gran incógnita... No, no, aí claro pode cambiar liares. moito de como se sogue despois eso ah. nas extrapolacións que se fagan posteriormente non que a precampaña nacional, de nacionais, non? Entóns aí saberemos xa, xa como sogan, porque eh, non sei tamén como, como estarán eh, posicionados de verdade eh, ou por lo menos non teño acceso a inquéritos que se teñan feito a nivel de comunidades autónomas nas que vai haber eleccións xunto coas municipais E, bueno, pues, aí é onde realmente uh, uh, se vai ver que o, o mapa que ten que dar, de verdade, co que terá que dar tamén, eh, unha primeira explicación a Pedro Sánchez da súa asección no Partido Socialista. ¿no? Bueno, e, e que, máis, que máis fácil, un pacto PSOE-Podemos un, unha gran coalición PP-PSOE? Eu creo que o máis fácil é unha coalición PP-Podemos bueno, no eso creo... É por, por, decir algo eu, surrealista. Eu, eu, é por facer falar, eu, vale? eu, eu, <laughs> básicamente <laughs> era por facer falar. Pero bueno, eh, eh, senón, pois pues, claro... Teóricamente debería ser máis doado, teóricamente, unha, un acordo político entre Partido Socialista e Podemos. Teóricamente, sí. porque hai máis posibilidades de entendemento programático. Non digo o 100%, pero máis posibilidades. Agora, eh, vai haber Dependendo de como... Segundo o secretario xeral, no, non. Segundo o secretario xeral, non hai non hai ningún tipo de coincidencia programática, non? Eso, eso, se no. eso se <laughs> sempre antes das claro. eleccións. Despois <laughs> das de eleccións, <laughs> que cando, <laughs> cando está feita a pregunta, xa. supoño, para despois das eleccións, eu creo que non há un acordo programático entre o PP e Podemos ser, digamos, o que non pode ser, non pode ser, e ademais é imposible. Pero entre Partido Popular e Partido Socialista creo que vai haber despois das eleccións, se hai unha aritmética parlamentaria de difícil xestión, como, como pronostican polo momento os inquéritos, eu creo que vai haber fortes presións, digamos, dende eh, os dirigentes da Unión Europea, dende os poderes económicos e dende os grupos de presión máis importantes da, eh, da mediática, vai haber unha forte presión en favor dese acordo pp pois ou baixo fórmula dun goberno tipo alemán ou grego de coalición ou baixo fórmula de importantes acordos de gobernabilidade, eso sí, dirixindo o goberno o partido dos dous, o que resulte máis votado. Bueno, eu estou de acordo nese plantexamento que fai non tanto por a presión que el fala desos de poderes fácticos que sempre se din, poderes económicos que presionan, etc., sino porque eu supoño que se o Partido Socialista en algún momento fai unha reflexión seria de que como está en este momento o so país, de cal pode ser a trascendencia que lle pon con respecto a algún elemento de incertidumbre que pode eh, introducir de forma moi importante na economía do país unha irrupción de Podemos nun goberno, pois eu entendo que se realmente eh, toma mm, conciencia da súa posición de, digamos, de Estado, eu entendo que vai a, a, a plantexar algún tipo de acordo ou, como di, como di Suso. suso que non se xa mellor un acordo, digamos, un pacto por toda unha legislatura, senón un pacto puntuais, eh, acordos puntuais de tal forma que se garantice <coughs> unha estabilidade de goberno que será o máis necesario no momento que estamos. Pois pues Javier non o ve. Eu, sinceramente, o sea, sobre esta última cuestión, que eu creo que é moi importante, basease moito o ataque a Podemos precisamente neso, non? na chegada de pues, un pouco máis ou menos un réxime cubano ou algo polo sí. estilo. Eh, pois, pues, sinceramente, entre susto e morte, <laughs> xa non sei por que decidirme, porque, claro, a solvencia encorbatada que representaba rato, pois pues, aí uh, agora doime a, as caixas, os, a solvencia dos uh, presidentes das caixas galegas e non galegas pois home, a verdade é que tampouco queda moi claro de que sexan xente pois respetabilísima. O rescato que se viu sometido España tras dous gobernos eh, polarizados nun bipartidismo que recordaba épocas isabelinas, pois tampouco me parece a min que tal. E non quero falar do paro que estamos sometidos. É dicir, que pode vir a Europa, pero pode vir a mismísima deusa a Europa, decírnolo, eh? ou que incluso a Cibeles cobre vida en Santiago, en Madrid, pero a final a xente xa está, desbordada e polo tanto é normal que lle perda medo a este tipo de cousas a mí o que me falta é que no Partido Socialista que é o que tiña que liderar todo ese eh, movimento de esquerdas e atraer esa esa, ese, polo hacia él o que me falta é un libraco de polo menos 20 follas non digo máis, donde se recolla unha, no, un, unha, un novo programa de goberno, de futuro un novo, un, unha nova perspectiva de país de, de Estado que de momento, pois, pues, non se dá. E non nos esquezamos dunha cousa, hai outra, de que se pode producir precisamente ese chamado cara, cara por lo menos, os acordos puntuais, okay. é que hai todas unhas bellas guardas do Partido Socialista que se reclaman, ademais, que o Partido Socialista está en mans de ocupas, é que, eh, ademais, eh, se está a perder o que era a orientación socialdemócrata do partido, con okay. Co esas achegamentos eu creo que son de todo modo electoralistas eh, que está facendo Pedro Sánchez cara a, a aproximacións a, ao programa de Podemos non? Pero, que, María, 20 segundos pero, 20 segundos, pero a pesar da situación tan terrorífica que ti describes Javier o certo é que este país agora, no momento que estamos ainda seguimos a pagar a débeda, cousa importantísima para financiar todo o estado de bienestar que temos. O que non está claro, o que non está claro é que a mellor, con unha irrupción de Podemos, esa débeda saia ao mercados e a xente disposta a a, a comprala. Por tanto, é moi peligroso, é moi delicado, e non son eu, pero si sí hai moitas voces autorizadas que están a decir coidado, señores, porque a mellor os inversores xa non lle resulta interesante o país, porque a mellor deixan de ser encorbatados. Bueno, sei que poderíamos seguir, pero hai que facer pausa para a publicidade, que esgotamos moito tempo xa nesta primeira parte. Pequeniño descanso a volta, temos que falar do caso nos, que tamén en asunto estrela da xornada de hoxe, así que volvemos de contado. Viacua, o coidado da auga, En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Suso Veiga, de María Méndez e de Javier Carnota. Temos 18 minutos de programa e imos a empezar falando a ver para que nos dá o tempo eh, do caso nos. Hai hoxe noticias en relación a, esa investigación. O fiscal anticorrupción Pedro Horra considera que o suiz do caso José Castro debe arquivar a causa en relación ca infanta Cristina. Cree que o suiz basease pues, nunha sospeita niso de que puido saber o que facía o seu marido e que iso pues, perverte, pervirte o, principio de presunción de, de inocencia. Bueno, a infanta vai pagar os case 600.000 euros que lle reclama a fiscalía como responsable civil e bueno, pues, o seu abogado amosabase hoxe satisfeito, confía en que efectivamente se arquive esa causa porque non a acusan nin o Ministerio Público nin a abogada do Estado só so a acusación eh, popular que exerce o sindicato Manos Limpas bueno, hai que dicir que esa decisión vai depender en todo caso do Xuiz Castro sempre tan presionado en todo este proceso e que tamén, obviamente, a Infanta ten que ser tratada como calquera cidadán, non? Pido vos impresión sobre este asunto, Javier, comenzando por ti pero bueno, todos con brevidade Pois pues sinceramente eh, volvemos ao tema destas macro sumarios, etc. Uh -huh. etc ¿no? Ao final estamos a falar de que a infanta iría no caso de que eh, poidera saber ou sabía ou non sabía. non eu creo eso de poido saber, pois home, se vivía na mesma casa, eh, bótate un pouco pa diante, eh, ou bótate pa atrás. E bueno, pois non sabía. Pero fai pouco temos... Eh, o ingreso en prisión dunha tonadillera, uh -huh por un feito de tamén de uh -huh. que uh poido final considerouse que sabía, uh -huh. ¿no? Uh -huh. Pues porque, por, por mesma razón, porque convivían, uh ¿no? Similar, claro. Entonces, amigo, que me dá impresión de que a, a nivel cidadán a historia está en si sí, a infanta debo non de vir á cárcel. A mí sinceramente por la simpatía televisiva que me produce, eh, me da igual, me parece así. Tal. A mí por mí que non vai á cárcel. A mí o que me parece é que ten que marchar a monarquía para casa. Non sei, sé, esa é outra cuestión. Claro. Non é pola que pregunto. Xa, pero aproveito para decilo, porque claro, eh, ou unha cousa ou outra. Xa, non pode estar agora mesmo na situación que, que viñamos a falar. Eh, non estou para perder o tempo en se a infanta vai ou non vai pagar. E eh, me parece tirar moito diñeiro do horario público Non? É, eh, é eh, moito moito bo facer dun magnífico eh, suiz, dun magnífico fiscal, por un quítame malla el título nobiliario que impide que a esta señora se lle jude. Si todavía estamos con esas eh, muy mal vamos, muy mal vamos. Eh de todas formas eh eso sí, eh a miña nora infanta aí falta pola liquidez que posee. Eh, sí, porque poder facer eh, fronte a ese pago, ¿no? de a, a, a non, de maneira inmediata ou Pois non está nada mal. 600.000 Non está nada mal. Profesor Veiga, María Méndez a ver. No, que fale a ver que fale María, bueno, pues se a quenda que queixas. Que que <laughs> no, por favor, no. No, de todos os xeitos digo que devolver ese esos cartos eh, é unha estrategia que está en estes momentos que ten riba da mesa o propio defensa que considera que en este país hai un certo hartazgo con respecto ao que se o, non devolución dos cartos non? entón eh, hai esa certa pátina de impunidade de cando a xente pode estar eh, en un proceso judicial de, de, este tipo, pois parece que nunca se van a devolver os cartos, entonces claro como imaxen o prioritario en este caso rapidamente facer devolución devolución dos cartos e solicitar, porque xa o fixo, ca, devol, ca eh, intención de devolver os cartos, xa fixo a petición, por suposto, de que de quedara exonerada de todo o proceso. Bueno, a min pareceme que aínda falta un ano, se si se abre o proceso oral, o proceso judicial oral, falta moito tempo, o xuez Castro eh, terá a última palabra, pero flaco favor se falla a institución se si a infanta non se senta a declarar, tendo en conta as medidas que o rei acaba de poñer, o seu irmán de transparencia eh, con respecto ao funcionamento da propia institución, pareceme que isto quedaría aí pois, como unha especie de capítulo oscuro non? que para nada va a beneficiar a institución e que eh, podería eh, entrar no camiño da sospeita de que a justicia en algúns casos funciona e outros non, porque de feito a muller do do socio de Iñaki Urdangarín que parece que é o que leva a peor parte de todo isto, pois eh, si vai a entrar nun proceso judicial, eh, si e se unha pena solicitada, entón parece que hai algun discriminación, por suposto, despois nos termos jurídicos habería que analizalos por miúdo e non se pode falar así de se si realmente é ou non aceptable esa proposta, pero que non eu penso que en calquer caso en este momento a xente está a pensar de que hai unha doble vara de medir. Suso eu por unha por, por unha parte alegrome de que non vaya adiante polo momento esa información xornalística que anunciaba un posible acordo entre o fiscal mm. e o D'Angarin consistente en eh, reducir a cinco anos a petición fiscal e a cambio eh, Urdangarín aportaría 5 millóns de dous anos, euros. a dous anos. De no, xeito bueno, que quedara con ante, sin que antecedentes... Iso que pretendía Urdangarín, pero parece que o fiscal non chegaba a eso. Mm. Vale, total, polo momento, non é acordo, digo polo momento, porque poden chegar antes do xicio mm. lar, e para iso falta... Agora 19 anos e medio de sí. Eu, eu entendo que, desde o punto de vista da fiscalía, neste caso, neste, non digo en xeral, pero neste caso, sería millor non chegar a un acordo porque eu creo que é importante o valor da pedagogía social que se faga neste asunto, porque as persoas que están involucradas son persoas moi relevantes que abusaron da, bueno, da confianza e da situación eh, privilexiada que tiñan para cometer graves delitos, según consta na, no informe da Fiscalía. Eh, en segundo lugar, sí, creo que a Fiscalía, dende hai un tempo neste caso, o Fiscal Orrac, pois, ten un trato moi benevolente coa coa filla do anterior xefe do Estado, caimado do, do actual, eh, eu creo que coa, coa mesma lógica que emprega, coa parella do outro principal acusado, tamén pode acusar a, a Cristina de Borbón de branqueo de capitais, tranquilamente, o cual sería, digamos, un, un, acu, un delito penal, presunto delito penal, que por o cual debería efectivamente ir a, a respostar no, no propio xuicio oral, En todo caso, Esta situación da propia infanta non lle non lle impediría, se si quixera ela, eh, facer unha singular asunción de responsabilidades políticas, así como a señora Mato, que está xurídicamente no mismo estatus uh -huh, que ela, uh -huh. pois foi cesada ou dimitida, uh -huh. eh, pois eh, Cristina de Borbón poderia renunciar inmediatamente uh -huh. aos seus dereitos dinásticos. Uh -huh. Non o fixo polo momento. Uh -huh cousa que non fala moi ben eh, precisamente da, mm. das, en fin, des, da súa disposición a pedir como mínimo disculpas e a facer un acto de reconhecimento público de que a conducta que seguiu eh, foi calquera cousa menos eh, menos propia de unha mm. persoa con importantes responsabilidades públicas. En definitiva, eh, Urdangarín pasará a historia como sin dúbida, como o principal impulsor eh, da maior eh, da, da maior eh, oposición á monarquía que se coñece nos últimos 35 anos porque fixo máis el pola creación dunha dun, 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 dunha corrente antimonárquica que, que os vellos republicanos ou non tan vellos que tiñan ou tiñamos actuado durante moitos anos e non, e non conseguíamos audiencia Bueno, niso, niso obviamente, xuso ten toda, toda razón. Bueno, temos eh, un pouco tempo. Quero pedirmos tamén unha opinión, eh, unha reflexión sobre eh, a violencia machista. Estamos nun día... Eh, pero pues, no, no que temos eh, estamos arrepiados non? logo do, da xornada de onte con dúas mulleres asasinadas e un home tamén e unha muller ferida. Está claro que hai cousas que non se están a facer ben. Oxe hai un dato que a mí me chamaba moitísimo a atención. Das 15 mulleres asasinadas este ano que denunciaron, pois en 14 deses casos os informes policiais non apreciaban risco eh, bueno, de morte. Non? Eh, visto visto, está claro que algo falla neste ¿no? proceso, neste protocolo que fomos creando, hai cousas que fallan e está claro que o principal é eh, comezar por a educación. As cidades temperás, porque estamos vendo tamén eh, en xente moi nova actitudes machistas moi, moi preocupantes. Non, non sei sé quen quere, María, por exemplo. De, de feito, hai estudios universitarios moi interesantes, un delos feitos pola propia Universidade de Vigo, que ven a falar deso, de, de que cada vez son máis os adolescentes en edades máis temprás os que veñen a mostrar este tipo de, de, en fin, de manifestacións eh, eh, puramente violentas e machistas. E que se apoia moito nas novas tecnologías. Exactamente. ¿sabén? De todos os xeitos, eh, sempre estamos a votar en falta máis, máis medios non contra, contra esta lacra social de que sería necesario apostar máis por parte das administracións, fallo, facer maior labor de concienciación. Eh, o que estamos a comprobar, eh, despois do que ti comentaches, que é un informe que se fixo para presentar ao Consello de Xeral do Poder Judicial, o que estamos a comprobar é que o que está xa establecido non funciona. Entón, algo, algo grave está a ocurrir. Non? Sí. Algún sistema de control tiña que haber realmente para que todos os procedimentos que se estaban levando a cabo ahora, que as mulleres que se atreven a denunciar, que por certo non son todas, claro. porque están, me parece que hai me parece, estimado unhas 100.000 de denuncias o ano, e non todas prosperan e despois legan a, chegan ao seu remate, pero das denuncias que haia que realmente teñan unha solidez de respaldo por parte das administración no seu funcionamento se si tamén fa, fracasa eso, pois pues entón podemos estar sempre chorando de poñar máis medios e resulta que non sabemos despois empregálos. Non mm, hai cousas eh, que non parecen tan complicadas, como as pulseiras telemáticas por exemplo, non? Pois bueno, pues parece os, que a son dos agresores non a levaban eh, Non teñan exactamente. Claro, cousas que chaman a atención, no? parece como moi obvias, non? Sí, sí, Medidas moi sí. obvias, é xuso. Si, sí, non levando como levamos desta norden de a dende a aprobación da famosa lei contra a violencia de xénero, eu creo que nesta materia que está desabordando agora, nestas pequenas cousas que teñen que ver co día a día, non, se, non nos podemos, non se poden permitir as autoridades encargadas de aplicarlas ningún fallo ou, ou un número mínimo de fallos a estas alturas porque estamos xogando con lume ou estamos xogando evidentemente coa vida de moitas mulleres, levamos xa prácticamente 50 neste ano, son cifras que se veñen repetindo entón as autoridades teñen, teñen que poñerse as pilas, pero de verdade, non se pode, digamos, hai que, hai que ser moi autoexixentes e debemos de ser exixentes Temos con aquelas, que con aquelas... Por suposto, está o problema da, da, maior, necesidade de recursos humanos e materiais, pero ademais deso, os que están agora disponibles, hai que utilizálos o 100% e eficazmente. Bueno. Máis alá deso, hai que atacar, evidentemente, isto é unha batalla moi muy moi longa e unha batalla moi complexa e hai que atacar en outros, por outros lados, por outros frentes. E eu, en fin, vou decir algo obvio. Eh, aquí, eh, que morren son as mulleres. Eh, digamos, que hai parellas, home e muller, que son un fracaso. Hai moitas que son un fracaso, pero as que rematan tráxicamente eh, na morte, porque hai outras que poden rematar en maltrato, que non chega eh, afortunadamente a ese final, pero son mulleres, non hai mulleres que matan os homens. Entón, é todo un problema para os homens que debemos ter claro. É dicir, se isto ocorre, porque hai algo na mentalidade masculina que nos foi inculcado, ou que se sigue inculcando, que se sigue aceptando como normal, consistente en pensar que as mulleres son propiedade dos homens, que un home, digamos, que fracasa unha relación con a muller, pois eh, é relativamente normal que pense en matala. E ao mellor, despois, se suicida. Bueno, en pues, moitos casos, en moitos casos, o cual revela por certo que inda que aumentaras a dureza da lei en vigor, ese que se suicida dalle igual, porque eh, está actuando conforme a unha mentalidade que mateina porque era miña e non acepto que non me faga caso ou non acepto que decida refacer a súa vida con outra persoa. Entón isto, eh, digamos, aí debe ser un dos vectores principais eh que os aí temos, digamos, Todos temos tarefas, as autoridades, por suposto, sí. pero os cidadanes tamén. Sí. E, e outra cuestión que se está comprobando é que hai poucas denuncias máis alá do propio ámbito eh, da parella afectada. Isto sí. ten que ver co feito de que durante moito tempo, e ainda así, se sigue considerando que Este asunto é un asunto privado, uh -huh. digamos donde ninguén se debe meter, non claro, hai problema nunha parella. Non, non, non anima moito a facer estas denuncias susos e despois coñecemos datos como que coñecimos hoxe deste informe, non de que realmente a xente que despois atreveuse a facer ese paso importantísimo, porque é un paso que as mulleres ten que che de, de valor de valor, non, para facelo, pois realmente despois resulta que por unha clasificación que se fai a tenor dun text resulta que eh, non están liberadas de risco por tanto, eh, habería moito que, que decir aí nos procedimentos. Mm. Sí, Javier. Bueno, vémoslo, nos que somos como os dos mortais. A mí o que me dá certo arrepío é que non nos vexan as autoridades que les islan sobre isto e aquelas que teñan responsabilidade sobre o mesmo, é dicir, como dormen pola noite, etc. etc. Porque o problema de todo isto é que, mentre así somos capaces de tallar outros fenómenos, hai dos fenómenos que se nos escapan e que ademais eh, se está vendo auténticas fisuras fondas e profundas eh, que quedaron aí na legislación tema de violadores e eh, tema de pais eh, con dereito a visitas tendo uh -huh. antecedentes de maltrato e incluso de, de, de algunha amenaza verbal ¿no? uh -huh. eh, que non é tomada en serio Claro, que os menores tamén sufren esa violencia eh, Claro, entón eh, pues, eh, se poden facer un rato de, de, de menores se poden facer, pois, pues, eso unha un chantase ou incluso se pode chegar, pois, pues, a a matar a, esta, a estos rapaces ¿no? sí. Entonces eh, todas estas cosas que son tremendamente serias deberían ser tomadas eh, moi en consideración eu creo que isto habría que apartarlo absolutamente, totalmente de toda a cuestión relacionada, por exemplo con atallos ou eh, recortes no ámbito da pues, do benestar, ¿no? que é onde normalmente se, se atopa Este, donde se circunscribe este asunto que non quero siquiera que debera estar o mellor tratado aí e, pois é outra cuestión a falta de transversalidade que realmente existe en todas as administracións é dicir, eh, canta preocupación hai en educación en que haxa unha transversalidade ao longo de todo o currículum dos rapaces e rapazas da educación neste sentido. Que, cando a mellor se están gastando moitísimos ahí. cartos, cando se están gastando moitísimos cartos, ao mellor, desde Benestar, eu ainda hai pouco asistí unha campaña que me parecía moi aceitada nun concello eh, próximo a Santiago, eh, que me invitaron a, a ver a... a bueno, pois, pues, eh, que teñan ali un centro experimental, ou, bueno, dar algún xeito que parece que todavía non están establecidos en todos os concellos, bueno, de, de, seguimento. Pois, eh, se están facendo esos esforzos, ao mellor ali, concretamente, non? non teñen reducido mellor a cero o número de casos denunciados, pero claro, como se fai ese seguimento eh, transversal traversal na educación? Os, os que saben, entenden precisamente de maltratos, atopan con estas figuras no ámbito de, de benestar, eh, falan con, con inspección de educación, por exemplo, de como se está a levar eh, eh, pues o caso, existen test... que tema menos... hai que abordalo así, habilite. de esa maneira transversal, é eh, que non queda outra. Claro, no, non sei sí, se sí, realmente nos poñemos todos a, a falar, a decir, bueno, isto é unha cuestión cultural, non sei que, non sei canto, pero despois, eh, se si non nos afecta nun ámbito eh, tremendamente próximo, volvemos a pechar a carpeta, por decirlo así, non? Eh, e eh, seguimos camiño, seguimos camiño e imos, eh, lamentablemente, atopándonos eh, cada vez con máis casos e, e o triste, eh, hai que decirlo así, é eh, como un camiño que vamos enchendo de cadáveres de mulleres, neste caso. Bueno, deixámolo, rematamos nun ton eh, pesimista porque o tema bueno, é un tema realmente moi preocupante, a que se montou a semana pasada co tema da violencia no fútbol, sin quitarlle gravidade, non? Este é outra cuestión, non? Este é outra cuestión, pola súa, por a súa dimensión. cuestión onde a educación teña moito que ver, que aquí eu creo que proxetase moitísima frustración eh sí, por parte da xente que, no, que no, no, o sea, no, se, se sublima pola frustración. Na violencia do fútbol hai casos en, en outros países europeos onde se ten visto que oh, despois de aplicar unha serie de medidas consígense sí, sí, cambios sí, sí, sí. moi substanciais, mentres que no caso da da violencia de xénero mesmo en países moi adiantados sí. como son os países nórdicos siga havendo unhas cifras sí. de mulleres asesinadas cal revela o de educación, o cal revela que 15 días, o cal revela que estamos ante un problema, estamos ante un problema Tenais, mais máis claro, relacionado males, coa propia, claro. sí, sí. digamos que a propia psicología eh e propia conformación uh -huh. da mente de do en este caso dos homes e tamén en parte das mulleres porque aceptan un rol de dependencia uh -huh. con respecto aos homes. É eh, porque tens que, que meter toda a, a familia medidas ¿Por... preventivas punitivas, uh -huh. como se si fora de de non como se si dixes, non pode vostede fumarnos salón da súa casa, uh -huh. non? Uh -huh. Por pues este caso decir, bueno, pois pues, se si vostede tivo a tentativa no seu momento de, de ser violento ca súa familia, ca súa parella ou cos seus fillos, ten que deixar que haxa unha vixiancia constante e completa eh, e diaria sobre a súa persona. Como podes de, entrar aí? De, todos os xeitos, ainda no? que o sistema pues presenta... Pois A mellor que facelo, hai que ser así de drástico. Ainda que o sistema presenta lagoas importantes, non hai que deixar de animar a xente que realmente denuncie, que é o primer paso, evidentemente, para redimir este, este terrible padecemento. Bueno, pois pues, eh, aquí. Grazas aos tres, a Javier, a María e a Suso. Un placer, como sempre, xa sabe, de ter vos por aquí. Mañá máis, volvemos a hora de sempre. Agardamos que non teñamos que, que falar deste asunto por algún novo, novo suceso, pero sí reflexionar sobre as medidas que habería que, que tomar, iso, por suposto. Volvemos, bueno, como xa os digo, a hora de sempre. Atentón, grazas pola súa compañía, que descanse. Enviacua, o cuidado da auga. Enviacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. Enviacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.